Boa tarde a todas e todos. Alternativa Galega de Esquerda non vai apoiar esta iniciativa de convertir o corredor do Morrazo nunha autovía. E explicaremos por qué. Non estamos de acordo, como moita poboación do Morrazo non está de acordo. Destruir o Morrazo con ese corredor, destruíron a paisaxe, destruíron minas de agua, destruíron un montón de riqueza con ese corredor para non dar solución ao problema de movilidade da península do Morrazo. As obras que ahora se pretenden facer, que si van pola banda esquerda, non pola dereita, da igual, o impacto vai ser tremendo. As obras van afectar a área de protección do Castro de Montalegre, en Domallo, e os seus petroglifos. Outra vez, o Partido Popular destrozando o patrimonio etnográfico e o patrimonio cultural galego. Para que? Para facer unha mala obra que non dé solución a nada e que cree máis problemas sociais. No Plan de Ordenación do Litoral de Galicia se recolle mellores puntos de observación de paisaxe. Dende o Castro de Montalegre obtense unha perspectiva moi completa do entorno. É dicir, que a propia Lei de Ordenación do Litoral de Galicia recolle o Castro de Montalegre como un dos mellores puntos para ter unha vista paisaxística. O Castro de Montalegre é a mostra máis importante da cultura castrexa, isto o di ao Plan de Ordenación do Litoral, no que se poden topar signos de romanización das construccións que datan do século III. Tamén os petroglifos de Fontela, Baqueiras e Montanegre son importantes restos arqueolóxicos. Pero tamén en esta obra, o segundo viaducto estará máis perto da Poza da Moura. E se vostedes investigan e buscan que é a Poza da Moura, toparán que hai unha fervenza de 500 metros de descenso, son 3 km. Chegando na súa parte máis vertical a ter un descenso de 200 metros en 200 metros de trasiento. É dicir, unha das poucas fervenzas que cae totalmente en vertical. Silencio, por favor. O patrimonio etnográfico está formado por 11 muiños de cubo coas súas canes ao longo do curso do río Muiños o Miñouba. Todos de conxunto de excepcional valor etnográfico e paisaxístico recollen algúns dos escritos, foi definido como un jacuzzi natural con vistas á ría e está seriamente ameazado pola intensa presión urbanística e polas obras de ampliación do corredor do Morrazo. E ademais está o impacto acústico sobre o LIC da Ensenada de San Simón, que pertenece á Rede de Natura como LIC con presenza de hábitats ou especies prioritarias. O LIC da Ensenada de San Simón está clasificado como unha zona de especial protección de valores naturais. Ten un gran valor histórico, paisaxístico e económico como soporte da pesca artesanal, do marisqueo, do turismo. E é un dos ecosistemas acuáticos máis productivos de Europa. E ademais afecta a paisaxe, xa que esta obra se mira prácticamente desde calquera punto da nosa ría. Polo tanto, non hai ningún motivo para votar a favor de seguir destruindo o Morrazo e os seus valores. Ahora acaban de decir que se van a trasladar un mirador, que é increíble, en vez de adaptar e procurar que os miradores, os sitios onde se poda ver a paisaxe se cuiden, non, vostedes os destrozan, os cambian, da igual o importante é a obra, porque seguramente aquella deán ser un amigo dos seus. Pero, mentras tanto, deixamos mover o transporte público colectivo. Alternativa Galega de Esquerda o que pide que se mellore o transporte público colectivo. Tanto o transporte por terra como o transporte de ría. Mire, os problemas de transporte do Morrazo, que está mellor conectado, é Cangas. Pero, ainda así, as frecuencias son de hora en hora en gran parte dos días. En canto a Moaña, o seu transporte é prácticamente inútil. Hai moi poucos barcos que fagan o recorrido entre Moaña e Vigo e en Domallo é prácticamente inexistente. Por tanto, nos o que pedimos é mellorar o transporte de ría, mellorar o transporte público colectivo, vou rematando, e a
algo que venían pidiendo los vecinos y vecinas de Morrazo, un ferry para poder ir a Vigo. Un ferry para poder desplazarse por la ría. Ustedes lo único que fan es buscar más contaminación, más transporte privado, más coche privado y menos transporte público. Póñanse a trabajar para este país y no para las empresas amigas suyas, que se tenían bastantes beneficios. No se preocupen de darle tanto beneficio a las empresas y empiecen a darle beneficios a vecinos y a vecinas.